que provocan enfermidades. Procesións de almas que vagan pola noite. Santuarios onde se di que os mortos se cruzan cos vivos. Seres sobrenaturais que explicaban fenómenos como as treboadas. Dende a noite dos tempos, fálase de enigmáticos personaxes que habitan nos bosques, nas montañas ou no mar de Galicia. Seres escuros que dende tempos moi remotos permitiron poñerlle rostro ao medo e dar resposta a fenómenos que non eran quen de comprender. Personaxes que teñen claros paralelismos con outras mitoloxías europeas e que envolven Galicia cunha aura de misterio que a converte en única. Eu son Narciso e aquí dá comezo o noso podcast Galicia, o País das Maravillas. Bo día a todos e a todas. Hoxe acompáñanme no estudo do IES Félix Muriel, Mariña, Eric, E Ainara. Ola compañeiras e compañeiro. Sobre que vai o noso podcast Galicia, o País das Maravillas? as maravillas son cada un destes fenómenos ou seres populares que forman parte do inmaterial. Todo que nos envolve nun mesmo pano o real e o imaginario. Comezamos, pois, o noso podcast con Eric e Ainara. conta que os mouros foron os primeiros habitantes de Galicia. Algúns quedaron vivindo baixo os montes e castros, lugares cheos de tesouros e xoias que brillan na escuridade. Sí, son seres misteriosos que, na noite de San Xoán, pode ser que os vexas antes de volver ao seu mundo oculto. Sabedes se en Rianxo, o noso concello, existe algunha lenda sobre os mouros? Sí, claro, quen máis quen menos en Rianxo coñece a lenda do Pozo Bastón, mas imos contarlla ao resto de Galicia. E vai no facer Xiana, gañadora no noso contacontos e no da SPG representando a IES Félix Muriel. Cando queira, Xiana. Dende a noite dos tempos, fálase de personaxes enigmáticos que viven nas montañas, nos ríos ou nas fervenzas, como a da nosa lenda, o Pozo Bastón. Conta a lenda que un mouro achegouse a un mozo do Araño que estaba facendo o servicio militar en África e preguntoulle de onde era. E como lle dixo que do Araño, o mozo preguntoulle se sabía onde quedaba o Pozo Bastón. Como o mozo lle dixo que sí, o mouro explicoulle ben o que tiña que facer. Deulle 3 bolos e faloulle así: non perdas os bolos, non lle digas nada disto a ninguén e, sobre todo, tes que chegar ali sen que lles falte farangullo ningún. Enteiros. Entón, o mozo, ao chegar ao Adaño, antes de ir ao Pozo Bastón, pasou pola casa. Cando chegou á casa, deixou os bolos pousados na mesa da cociña. Mais a muller, curiosa, quixo ver o que había naquel envolto e colleu unha farangulla de un deles. O mozo moito arrifou, mais non había remedio, e encamiñou cara ao Pozo Bastón, tal e como lle dixera o mouro. Tirou o primer bolo e saleu unha rapaza cunha fermosura nunca antes vista por el. Tirou o segundo dos bolos e saleu outra rapaza, igual de bonita que a primeira. Faltaba o terceiro dos bolos, o mordido pola muller. Tirouno e viu como pelexaba por sair da auga unha rapaza, igual de fermosa que as outras. Pero a esta faltáballe unha perna. Moito turrou a rapaza, mais, como non era quen de sair ao pozo por si soa, agarrouse ás súas irmás e foron outra vez as 3 para o fondo da fervenza. E ali estarán aínda, entre os cachóns de auga batida, naquela fermosa fervenza, que agora chámase Pozo Bastón. Que maravilla a nosa compañeira! Verbo disto, tan fascinantes como os mouros eran as mouras, non Ainara? Sí, eran mulleres encantadas de grande beleza. Adoitaban aparecer tamén en castros, lagoas ou en fontes. Sí, no noso concello temos a fonte de Culiculí, un lugar na Villalustre onde se te chegas á fonte e dis 3 veces culí, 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 sai unha sepe que dis que che leva un mouro.
A verdade é que son moitos os seres que entrarían na nómina da nosa rica e vasta literatura popular, mais para darlle soporte formal a este noso proxecto, Galicia, o País das Maravillas, contamos con escritoras rianxeiras que teñen especial devoción polo lendario, que dis que aprenderon das persoas maiores, non si, Eric? Pois sí, Xico, se che parece, imos contactar cunha moza escritora que, como a nós, estudou no IES Félix Muriel e que adquiriu gran parte do seu coñecemento da súa avoa e que agora exporta os seus libros. Para falar con ela, enviamos os nosos compañeiros Searai e Saúl. Boa tarde, compañeiros e compañeiras. Hoxe temos a sorte de contar vía telefónica con Maite Mosconi. Boa tarde, Maite Mosconi. Boa tarde, encantada de estar con vos. Moitas grazas por invitarme. Hola, Maite. Eu son Saúl. Que papel teñen os avós e as avoas nesta transmisión da cultura inmaterial? Pois mira, o papel da miña avoa foi fundamental. Era quen me transmitía esas lendas e quen mas contaba con inquietude e con certo medo, con moito respeto. E as lendas que me contaba forman parte de maneira moi viva nas miñas novelas. Sabemos que coñeces o noso proxecto Galicia, o País das Maravillas. Que che parece? Pois mira, me parece un proxecto educativo precioso. É moi enriquecedor. Por favor, oxalá que a dinámica continúe, que sigades con ela en moitos anos. Moitas grazas, Maite, polo teu testemunho e sabedoría que dan corpo ao noso proxecto. Grazas a vos por invitarme. Estou moi contenta de que contarades comigo. Os estarei aquí cando que irades. Volverei, se mo permitides. Unha aperta agrimosa a Maite, grazas a Sarai e Saúl. Retomamos en estudio con Ainara, Eric, Mariña e quen lles fala, Narciso. Mirade, e que vos parece se lle preguntamos a quen sabe? Por iso temos a Sarai e Nerea, as nosas compañeiras reporteiras que están cunha muller que ama a cultura inmaterial e que ten escrito moito sobre estes temas. Bo día, compañeiras, con quen estades? Bo día, estamos con Nati Rei, unha das mulleres escritoras que máis saben da literatura popular de todo o país. Nati Rei, bo día. Bo día, grazas por convidarme aquí. Antes de nada, grazas por todo que nos estás a axudar neste proxecto, Galicia, o País das Maravillas. Algúnha vez te encontrastes con algunha bruxa? A bruxa real é diferente da mítica, é unha muller que é curandeira, é sabia, entón o que che fai é darche remedios ou algún amuleto ou contache oracións para facer un pouco máis fácil a vida. Moi interesante, Nati. Grazas por todo, mais sabelas hainas, non? Sí, por suposto. Conectamos de novo co estudio central. Nati, un placer e grazas por poder contar contigo. Ben, compañeros e compañeiras, como mellor podemos pechar este podcast? Pois coa esencia do noso traballo, os nosos maiores. E para iso contamos con Víctor e con Eloi, compañeiros de primeiro da ESO. Víctor, preséntanos as persoas con quen estás. Ola, compañeiros e compañeiras. Pois aquí atopámonos con noso amigo Eloi, e máis con alguén moi especial para el. Eloi, con quen estamos? Ola, bo día, pois con Dona Carme, a miña avoa. Ola, avoa. Ola, bos días, Eloi, e demais presentes, e tamén a todos os nosos ointes. Avoa, contanos esa que me contaches para que a coñeza que nos oe. Pois sendo eu rapaza, miña nai sempre nos dicía: non quero enterarme de que vas ao pozo. E vos preguntaredes que é o pozo. Veredes, ao lado do castelo da Lúa, baixo o río Té. Ali fai unhas moitas remuiñadas cando trae o río unha enxurrada grande. E supostamente, en ese pozo, ela dicía: aí dentro están as mouras e mouros, teñen os seus tesouros, é onde agachan os seus tesouros. Os tesouros enterrados, e teñen unha porta secreta, un pasadizo secreto que levaba hasta a cova que tiñan debaixo do río, e que dali que iba a dar a punta Neixo. É porque non quería miña nai que fósemos ao pozo, porque ali cando o río traía tanta enxurrada, remuiñaba, e os remuiños son moi peligrosos. Pois moitas gracias a Dona Carmen por estar connosco. Moitas gracias a vos por me chamaredes e por me escoitar. Grasiñas. Devolvemos a conexión ao estudio. Moitas grazas de novo, Dona Carme. Queridos compañeros e compañeiras, como din os sabios e sabias, compre aprender do pasado para comprender o presente e saber cara onde vamos como pobo. Beleza de traballo, amigas e amigos. Beleza! Ata a próxima! Chao!